Asegura o Melchor. Os nenos de Cambados portáronse moi ben. Por eso lle van a traer todos os regalos que lle pediron. Confirma o Gaspar. Non temos queixa dos nenos e das nenas de Cambados. E volve repetilo Baltasar. Este ano portáronse bastante ben. Hubo outros anos que tuvemos que traer un pouquiño de carbón, pero este ano non fixo falta. E que a clave para recibir os mellores agasallos está en portarse ben durante todo o ano, aínda que seica tamén se admiten matices. Bueno, trastadas como fan os rapaces. Antes da cabalgata desta tarde, montados en coches clásicos e a ritmo de gaitas, os Reis Magos visitaban a casa do Concello, onde se encargaron de recibir un a un os nenos cambadeses. Os pequenos, como manda a tradición, aproveitaron para transmitirlles ás súas maxestades as súas peticións. Una fábrica de nom-noms, una manta y un set de hacer jabones. Unas láser de Star Wars. Un diario. É outra cousa que dá igual. Aínda que algún con tantos nervios ata nin se lembraba do agasallo que quere. Non me acuerdo. Ademais de compartir o seu tempo cos pequechos, os Reis Magos tamén aproveitaron o seu paso por Cambados para chegarse ata a residencia de anciáns da vila, onde saudaron persoalmente os residentes do centro, os maiores encantados de recibilos. Tan bonitísimos. Es la tradición de todos los años, la tradición de los reyes. Tómalo, non vai a gustarme. As súas maxestades repartiron no centro algún caramelo e tamén moita ilusión, tanta que mesmo algún dos maiores conta con poder abrir algún agasallo mañá pola mañá. Espera, que a lo mejor tendría que mirar bajo de la cama a ver. Ilusión que tamén puidemos ver nas caras doutros adultos que por primeira vez na súa vida viron en persoa os reis. Primera vez que tengo la posibilidad de estar ahora en inviernos de ustedes acá, porque siempre vengo en verano. O sea, que nunca antes has visto a los reis. No los he visto, va a ser mi primera vez.